illa. Ola, son Noela e... Ola, son Noela e hoxe estou cos meus compañeiros de radio Zule, Cristina, Martina, Iván, Adrián e Alejandro, que vos van a contar unhas noticias moi importantes. 4 colexios do Salnés participan nas campañas de vacunación contra a gripe. A illa é protagonista no Día Mundial da Arquitectura e o Nadal se acerca á illa de Arousa. Quería vos contar que o regueiro tendrá un árbol xigante super bonito que iluminará todo o parque. Por certo, no verán, as orcas atacaron a 2 veleros. Ola, quería vos dicir que onte veu Paula Carballeira co obradoiro de contacontos ao Ceiptor de Illa. Veu a visitar ao alumnado de segundo dende as 9:30 ata as 10:20. Ao de primeiro dende as 10:25 hasta as 11:25. Vou contar a historia de elas tres, a nai, a nena, a bruxa e moitas outras. E o martes o alumnado de primeiro e segundo de primaria asistiron a unha actividade programada pola AMPA, Contos vellos, novos finais de Caxoto. O espectáculo comezou ás 12:45 en Polos Creativos. Durou aproximadamente unha hora e gustou moito ao alumnado e ao profesorado. Ola, hoxe vou vos dicir os partidos do Céltiga. O Alevín xogará o sábado 18 de outubro ás 10:30. O infantil xogará o domingo 19 ás 12. O cadete xogará o sábado 18 ás 12. O xuvenil xogará o sábado 18 ás 6. O benxamín xogará o sábado 18 un torneo no Grove. O senior xogará o domingo 19 ás 11:30 no Salvador Otero. Ola, quería contarvos os partidos do meu clube, o CB Dorna. Hai algunhas ligas que aínda non comezaron, entón vou vos dicir as ligas que si xogan. Partidos do sábado. Infantil masculino de segunda división que o Dorna Pastelería Praza xogará contra os Gremlins Cuntis ás 12 da mañá no Torreilla. O junior femenino de segunda división que o Dorna Tabernas Barrales xogará contra o CLB ás 12 da mañá no Sara Gómez. O cadete masculino de segunda división que o Dorna Areoso Kayak Suc xogará contra o CLB ás 6 da tarde no Fontecarmoa 2. Partidos do domingo. Infantil femeninos de segunda división, os que o Dorna Varadoiro do Xufre xogará contra os Gremlins ás 10 da mañá no pabillón de Portas. O cadete femenino de segunda división que é o Dorna Restaurante Meca xogará contra os Gremlins ás 12 da mañá no pabillón de Portas. Ola, eu vou vos informar de que esta semana no Cineclub Entre Cortiñas proxectarán a película A balada do soldado, de Grigori Churray, de 1959. Será este vindeiro xoves 23 ás 8 da tarde. Será en Bose, versión original subtitulada ao español. Recordade que é no auditorio da Illa de Arousa e a entrada é de balde. Dende o próximo luns 20 de outubro ata o venres 24 facemos a semana na froita do cole. Non esquezades traela cada día. O orden é o seguinte. Luns, día da mazá. Martes, pera. Mércoles, traemos plátano. Xoves, mandarina. E venres vimos todos coa nosa froita favorita. Apuntadevos ao plan. Bueno, ata aquí chegou o noso programa de radio. Espero que vos gustase moito. Un abrazo forte a todos os ointes de radio e especialmente as nosas mestras Belén e Mila. Ata a próxima!